Manuel Vilas, encargado do Departamento de Mantemento do Museo do Pobo. E neste caso estou facendo unha labor de conservación preventiva nesta peza que é o marco para facer ladrillos. O que fixen foi unha limpeza xeral da peza. A continuación o que fixen foi un tratamento contra a couza en que consiste en aplicarlle o produto nos buratos que haxa na peza e despois con unha brocha aplicamos o produto ao resto da peza. A partir de aí o envolvín nunha bolsa para mantela aí uns cuantos días para que actúe o produto. Como esta peza sofreu co tempo e co uso, aplicamos nogalina para recuperar o tono que tiña originalmente. Despois de estar seco, aplicámoslle un pouco de cera natural para darlle unha viveza como tiña antigamente a peza. E finalmente siglamos o número correspondente da peza.